Vilagarcía é a sede elexida pola Real Federación Galega de Vela para albergar o Campeonato Europeo Júnior 2019 nas categorías de 420 e 470. Ao mes do inicio da competición, representantes da organización autonómica visitaron as instalacións do Centro Galego de Vela en Vilagarcía para pechar os últimos detalles do torneo. Estamos viendo hoy las instalaciones de lo que va a ser en el mes de julio del Campeonato de Europa de 420 y 470, revisando un poquito todo lo que va a ser, lo que se va a hacer, cómo vamos a hacer el evento, cómo va la inauguración, que se hará posiblemente desde la Plaza de Galicia, y ahí desfilaremos todos hasta aquí, hasta el propio centro. No campeonato participarán máis de 400 deportistas representando a preto de 25 países. Hai veintitantos países que van a estar, que están inscritos para esta regata. Los hoteles ya están todos a tope. Va a haber unos 400 personas como regatistas aquí, más los técnicos que les acompañan, más los juris y más gente joven, sus familiares. O sea que para Vilagarcía va a ser en estos días la capital de la vela en Galicia. O evento levará a Vilagarcía a máis de 2000 persoas. Para o Concello, este torneo é unha gran oportunidade tanto deportiva como turística. É un evento moi importante para a nosa cidade, porque non solamente é un evento deportivo, sino que se trata de 400 deportistas que van estar aquí disfrutando das augas da nosa ría durante 8 días e para nós pois, tamén é un atractivo, vai a traer un atractivo turístico tamén á zona e, bueno, e vai a poñer en valor o noso patrimonio natural e paisaxístico tamén e, como non, cultural de Vilagarcía. Os organizadores adiantaron que tanto a inauguración o día 23 como o peche o día 30 terán lugar na Praza de Galicia. Coa localización elixida para estes actos búscase achegar a vela aos veciños.